As imaxes falan por si soas. 60 cepas de albariño cortadas polo pé. Os donos do viñedo situado en Castrelo, no concello de Cambados, aínda non cren que estean a vivir semellante desastre. Foi un shock tremendo porque unha cousa é que cho digan e outra cousa é que o vexas. Xa non só o prexuízo económico que isto supón, senón tamén o prexuízo sentimental. Un golpe sentimental porque estas vides eran as máis antigas que tiñan na familia, foran plantadas pola avó de Caterina hai agora 70 anos. Son viñas que plantou o meu avó xa fai moitos anos e son cepas que teñen unha grande calidade polos anos que teñen, independentemente de que xa non den un rendemento tan bo, teñen un viño dunha calidade inmellorable. Coa parcela completamente destrozada, esta familia xa foi á Garda Civil denunciar os feitos. Piden colaboración dos veciños para dar co autor. Pedimos a colaboración cidadá de absolutamente todos os veciños para que nos axuden a descubrir quen foi a persoa e a verdade é que a Guardia Civil hai unha denuncia posta, están sobre varias pesquisas e, supoñemos que están bastante cerca do autor e esperamos que así sexa. Dase circunstancia, ademais, que este non é o primeiro ataque a este viñedo. Hai un ano xa sufrira outro acto vandálico. Hai un ano, en plena cuarentena, cando non podíamos sair da casa, avisounos un veciño que ia a traballar que nos habían sentado a parra no chan, é dicir, cortáronos absolutamente todos os arames que sosteñen a parra. Así que, di Caterina, se alguén ten algún problema coa súa familia, mellor resolvelo doutro xeito. Xa doe, xa cansa, que se alguén ten un problema contigo, pois que che ataque que non o fale contigo, non? Porque creo que estamos nun momento no que se pode falar coas persoas. Porque agora teñen medo de que o seu particular inimigo actúe sobre outros dos viñedos que esta familia ten en propiedade. Mesmo están pensando en instalar cámaras de videovixilancia para que un desastre como este non se volva a repetir.